Polo mestre don Xosé Vicente Simeó Máñez, agrupación musical do Rosal no programa con música propia da Radio Galega e a Televisión de Galicia, un programa onde sempre, todas as semanas, saudamos aos nosos xurados. En primeiro lugar, o aplauso é para o xurado de bandas de música que preside o mestre don Roxelio Groba. Xurado calificador das actuacións das corais que preside a profesora María Luisa Madriñán. E hoxe xurado calificador da actuación das bandas de gaitas que preside don Fernando do Pico Blanco. Saben vostedes perfectamente, ben queridos amigos, que neste programa non únicamente puntúan os xurados. Tamén vostedes, cun cartón como este, cun tarxetón como este, que se pode atopar en todos os quioscos de Galicia, poden facer chegar o seu voto e os seus puntos para os distintos participantes no noso certame. E ademais, se o fan así, se envían o tarxetón, pois poden tamén acadar premios en forma de libros, obsequio da Consellería de Cultura e Comunicación Social. Temos por aquí 6 das últimas persoas gañadoras destes lotes de libros, que son dona Aurea Gómez Barbeito, de Redondela, dona Concha Nogueira Miguel, de Nigrán, dona Laura Rodríguez Gómez, de Vigo, dona Esther Torres Melón, de Meaño, don Alexandre Leiras Aneiros, de Cedeira, e don Xoan Carlos Feal Martínez, de Cene. Para eles un aplauso e axiña os libros na súa casa. E agora, continuando con o noso programa, queremos presentarlles a coral que participa hoxe con música propia e que vai ter un valedor estupendo na persoa de don Xesús García Villadóniga, profesor do Centro de Bacharelato da Guarda e sacerdote da Parroquia da Guarda. Que tal, don Xesús? Se fai o favor, benvido ao noso programa. Que tal, como está? Que tal? Imaginarán vostedes que se está aquí don Xesús e que a coral que vai a actuar ou ten que ver con estudiantes, porque ele é profesor, ou ten que ver coa parroquia. Tamén, as dúas cousas. A ver, con que ten que ver? As dúas cousas, porque a coral naceu na catequesis da Guardia cando comenzamos a darlle un pouco de empuxo á liturxia. Entonces necesitábamos que alguén cantara as partes musicais. Entonces empezou un pequeno coro. Con ese coro colleuno José Luis, o que está actualmente como director, e empezou a darlle un pouco máis de impulso, de personalidade. Empezou, ademais de coro parroquial, a xa ter outras, diríamos, ideas máis profundas de formar un pouco máis, diríamos, unha coral. Entonces aí empezou. Empezou, diríamos, con estos nenos que vamos a ver ahora, con unha ilusión grande porque eles teñen con José Luis, diríamos, unha disciplina académica, ética, nos horarios, refírome, nos ensaios constantes, a veces incluso deixan de ir ao dentista cando hai un ensaio especial, e cambian o dentista, en cambio non cambian o ensayo. O sea, son rapaces, como ves, que logo despois, a partir de aí, interpretan música clásica, Mozart, Händel, o sea, e interpretan tamén a Groba, varias veces teñen nos seus cantos, a Guridi, o sea, teñen un conjunto de cancións. E logo, ademais, teñen unha cosa moi importante, estes nenos, que, ademais de ser un coro de 50, como ves, rapaces que van... Imos velos, imos velos. Pois ves que son rapaces que, dentro dese coro naceu outro coro máis, teñen un fillo, que diríamos un coro infantil de 30 nenos, non? Si, pero mira unha cousa, nas parroquias galegas, case todas as parroquias teñen un coro, un coriño, ou un grupo de afeccionados que amenizan as funcións religiosas, pero isto é moito máis que eso, non? Moito máis. A Pexes da Guarda xa superou esa etapa. Pois mira, fai pouco ainda unha crítica literaria sobre el, comparamos cos nenos cantores de Viena. O sea, en este sentido, musical, de interpretación e cara ao público. Eso merece un aplauso, como merece vostede, ademais do regalo que lle entregamos a todos da Radio Galega e da Televisión de Galicia con música galega con libros. Padre, moitas gracias, porque xa presentamos nos rapidamente a actuación desta coral, dun coro que naceu en abril de 1986, gracias, efectivamente, como dicía o seu valedor, don Xesús, a iniciativa de don Xosé Luis Lorenzo Rodríguez, e foron os seus primeiros integrantes os nenos da catequese da Parroquia da Guarda. As cousas foron indo, e en 1989 xa actuaban en Madrid e en Toledo. O ano seguinte cantaron en Terras Vascas e non tardarían nin en facer a primeira grabación nin en levar os primeiros premios.
O coro Arpexios, ademais do xuvenil, como decía tamén moi ben o seu valedor, ten un coro infantil. En ese coro infantil é onde se forman os coristas que despois entrarán no coro que agora lles presentamos con esta intervención, co tema Como chove miudiño de Rosalía de Castro e Prudencio Piñeiro. É o coro xuvenil Arpexios da Guarda. Como chove miudiño e como están hoxe de atentos os nosos xurados. Os nosos xurados sempre están moi atentos, naturalmente, pero hoxe a min dame a impresión de que están extremando a atención porque o nivel deste programa, non sei, xa falaremos logo, pero debe ser porque é o programa número 15 e porque hai solistas tan fermosas como Miriam Montero. Un aplauso para ela. Aquí a temos solista da coral Arpexios da Guarda. Hoxe queremos falar brevemente cunha das coralistas, sempre falan os directores, e é hora de que faleres tamén os integrantes dos coros, non? Estaredes na Guarda moi orgullosos desta coral, non? Mucho, mucho. Porque isto... Sobre todo nosotros. E quen vos ensinou a cantar así? A sacar esa voz para fora? Él mucho, nosotros mucho entusiasmo y muchas ganas, y ahí estamos. E sodes todos da Guarda, bueno, todos, todas? La Guardia y alrededores. Sí.
Di algúns lugares, porque tamén lles gusta El verse Rosal, nomeado como na la televisión. banda que acaba de O actuar. sea, hai xente do Rosal, sí, que máis? hay gente también de Olla, de San Miguel, de todo lo que son alrededores, pues sí hay gente. Moi ben. E que fan estes rapaces aí, eses tres homes metidos na cova? Hoy son los Tres homes protagonistas. entre tantas mulleres. Están alá pola banda dereita, non sei se os collen as cámaras, alá na esquina, sí. Hai un diante e dous detrás. Que fan aí? Pues... Non lle tomado o pelo moito? Sí, a veces ellos también a nosotros. Aí sí. Sí. Pero sodes maioría absoluta, eh? Sí. Moi ben. Ires cantar agora unha canción que eu non sei, Miriam, eres moi nova, non sei se sabes que esta canción está considerada en Venezuela como o auténtico segundo himno nacional. Sí. Yo nací en esta ribera del Arauca vibrador, soy hermano de la espuma, etcétera, etcétera, non? Imos cantala? Imos. Pois con todas vostedes de novo, un aplauso para ela, para todas elas. Con todos vostedes de novo, o coro juvenil Arpexio da Guarda cantando efectivamente o tema de Pedro Elías Gutiérrez, que leva por título Alma Llanera. Continuamos, proseguimos con música propia na Radio Galega e na Televisión de Galicia. Xa saben vostedes que na segunda parte do programa pois temos por costume empezar presentándolles ou a unha personalidade ou a un popular ou a unha popular do mundo da música na nosa terra ou algún dos membros dos distintos xurados que actúan no noso programa, xurados, como ben sabido, de bandas de música, de corais ou de grupos e bandas de gaitas. Don Xoán Pérez Comesaña, crítico musical e presidente de Amigos da Ópera de Vigo, integra o xurado de corais. Como é vostede crítico musical, a min gustaría pedirlle unha crítica de urxencia, por exemplo, sobre o programa de hoxe. Eu penso que estamos vendo cousas moi importantes, non? Moi importantes. O programa de hoxe ten unha categoría distintiva
en todos os ámbitos, polo que levamos visto hasta ahora, claramente diferenciable da media dos demais programas que se levan feito hasta ahora. Tanto no que se refire a música de bandas como a música coral que estamos apreciando, que é realmente sorprendente, moi digno de valoración, de alta valoración. Temos falado, don Xoán, varias veces no noso programa de como foron cambiando a mellor as cousas nos últimos anos en Galicia con respecto ás bandas de música, as corais e os grupos e bandas de gaitas. Pero desas tres parcelas que temos no programa, cal é a que máis mellorou o seu xuízo nos últimos anos? É moi difícil de establecer unha valoración paralela, creo eu, dada a distinto tratamento, a distinto nivel de exigencia de cada unha das disciplinas, porque son materias moi distintas e, polo tanto, cada unha ten a súa dificultad particular que non se pode equilibrar dunha maneira equivalente, non? Eu diría que o que máis demostra unha regularidade na calidade da interpretación está sobre todo nos grupos de gaitas, bandas e grupos tradicionais de gaitas. E por último, vostede preside Amigos da Ópera de Vigo. A ópera é o gran reto que temos que afrontar en Galicia, non? Por suposto. Ahora estánse facendo bastantes cousas e bastante importantes, e digo isto xa a partir da categoría que ha tido recentemente o Festival da Coruña. Ahora contanse con corporación, es decir, cos corpos estables, sobre todo na Coruña, unha orquesta de unha importancia considerable, unha agrupación coral que fai unha laboura importante tamén na interpretación da ópera, como se ha demostrado recentemente na interpretación dunha ópera como Turandot, da dificultad que ten esa obra, donde o resultado artístico foi equivalente a moi importante representación que se podan facer en outros sitios, en outros teatros de categoría. Moi ben, pois o aplauso tamén para don Xoán Pérez Comesaña, membro do noso xurado de corais, crítico musical e presidente de Amigos da Ópera de Vigo. E proseguindo co programa, toca ofrecerlles a todos vostedes a última interpretación deste coro xuvenil Arpexios da Guarda, que, como é unha coral de voces brancas e non de voces mixtas, como foron todas, por certo, as que actuaron ata agora no noso programa, non vai cantar aquel que saleu agora, a canción que cantaron todas as polifónicas e, polo tanto, de voces mixtas. Van cantar todas as polifónicas de voces mixtas, queríamos decir. Van cantar un tema distinto, porque os coros de voces brancas terán que cantar como peza obrigatoria a titulada Paxaro que vas voando, un tema popular armonizado por Ángel Barja. Aí está xa de novo, pois, co Paxaro que vas voando, a coral Arpexios da Guarda.